Hola. Hola, buenos días. Preséntoche, esa é miña nai María, e este é meu cuñado Javier. Ti creo que sí que nos podes botar unha man, non? Bueno, eu unha man podo botala aos poucos cando estea, porque os turnos que teño de traballo non me permiten estar aquí todo o día, pero bueno. E despois para traballar fuerte está meu cuñado, que polas tardes traballa, pero polas mañáns ten tempo para vir un pouco. E hai aquí, pois, un añadido... Pa que usades? Tes aí Primeiro un banco? era como se fora unha especie de garaje, pero despois xa non quedou para meter o coche. Como botamos o cemento aquí, isto quedou un coste, e aí antes poñamos a mesa para comer e para tal, que estaba de terra, e agora cambiamos. Cando facemos as comilonas, montamos dúas mesas grandes aquí, e vimos un montón deles, e fai moito servicio aquí á sombra aquí debaixo. E eso uso, sabes, de zapateiro e máis de banco. Nada. Comer, e ao lado os zapatos e as botas da horta. Bueno. Estar preparados para ir coller a lechuga, os A ver, tomates, está non? tal como é o sitio, é xebre. Normalmente tapo, poño un manteliño cando comemos. Polo máis fino, Home, claro, polo un pouco máis máis fino. Tiña a lona do Papa, pero como iba a saber, vos colleu esa coulla. A lona do Papa. Co nome Que é a do lona Papa, do claro. Papa? Ah, Benedito! Do Benedito. Welcome, Benedito. Eso, de cando veu o Papa aquí? Sí, foi de cando Sí. meu pa. Ai, en que ano? Pero en que sai, ano que veu o foi. Papa? Xa foi fai moitos anos. Sí, sai. Hai os bancos hoxe moi cómodos, que están cobertos cunha lona que atopamos cando fora da visita do Papa e teñen casi 20 anos. Foron lonas que deixaron, que había destas que colgan normalmente pola carretera, e como a que tiña por debaixo desa, porque son un banco, unha travesa de madeira, recuberta de plástico con espuma, que ten esponxa por abaixo, que é cómodo. Tan mal os bancos non están, que se aguantaron tantos anos aí en onde están, deben de ser vos. Sempre hai algo que nunca vin antes. E o da lona de Benedito, a verdad, sorpréndeme. Pero bueno, irá fora, non? Esa lona No, aí. a lona hai que deixala, que é un recuerdo do Papa. A veces despois nos castiga Deus. Ai, é como lle tiren os bancos do Benedito á sogra, que se preparen, Pois o hórreo, mira, está ben feito. Bonito non é. Sí, pero é de ferro. Xa, como un de madeira non vou facer, Pois habrá que pintalo, polo menos. Non sei, digo eu. home, sí. O río non ten moito arranxo. A ver, está ben, non está para caer nin nada, pero, bueno, é o que é. Ese pendello que temos aí, Aquí o que ten é leña e un par de máquinas. Poden cambiarlas de sitio. A leña pode metela aquí, que hai un chiringo aquí, que non ten nada. E as máquinas que meta naquele pendello, que o vamos a enfoscar e queda bonito, e as máquinas para dentro. bueno, Eu penso que poden guardarlo no outro pendello, pero... A ver. Creo que está todo claro. Sí. Pois o chabolo non está mal feito, ten a súa tella, pero temos o bloque á vista, hai que recebalo. Sí. Morteiro en cor, e a ver, bueno, a parra eu creo que hai que mantela, non? Sí, sí, sí. Dá bo sombra, e, bueno, Hai que ver. vese que boa froita tamén, que xa está cargadiña, e o único darlle unha volta aquí, pois, evidentemente, os zapatos e a ferramenta ten que ir fora, pero mantelo como zona de lecer. Lecer. A ver que opina Carlos tamén. Vale. isto de aquí que? Estas bañeras, buah, increíble isto. Que costume Pois temos isto- de meter as cousas nas bañeiras. Tendo Ven, horta, mira, porque ten teñen tomates, esto aquí? leitugas e pementos. Pero se fora un semilleiro, pero é que así non tendo. Bueno, ao fin das bañeiras esas que teñen ali, cos tomates e cos pementos e as leitugas, non entendo moi ben, porque se fora que non teñen horta, que non teñen sitio, pois, bueno, pois onde poden, pois vale, pero tendo o sitio que teñen, O novo, o vello e o hórreo, que é como un pendello. Bueno, agora sí, pero douse uso de hórreo. Home, É xebre, é feito de ferro, bonito, a data está moi ben, Sí, é verdad. É recente. Sí, sí, Catalogado sí, un patrimonio No, non no, de está, momento non, de momento nin non. polo valor arquitectónico. Nada, a ver se metemos, pero non hai maneira. Reuse do hórreo, pero que non era patrimonial. Hasta agora fixo o servicio, e agora gardo ferramentas e cousas ali dentro dele. A cor escollida da guía de cores de Galicia, digo cheu que seguro que non está. A cor era que había, que era dun restos de pintura que había aí, e se o queren pintar, que o pinten, e senón que yo mande pintar a meu cuñado, que eu non podo. E os bancos? si, eso terás que facer unos novos, non? Porque Ou non, eso que ten aí, un toldo que ten. Pois mira, Que iso? reciclaron unhas lonas da visita do Papa Benedito. Ai, sí, non me dirá conta. Mítico, Benedito, Onde estivo? É o que tuvo con Messi, non? Benedito a mí soname a xogador de fútbol ou así a cantante profesional, así, como Bad Bunny, que se chama Benito.